Ola a todos e todas, como vai iso? Benvidos ao novo Orienta Consello. Imos aló. No Orienta Consello de hoxe, imos dar uns consellinhos para manter o posto de traballo. Unha vez que conseguimos un emprego, que traballiño nos custou, é moi importante saber mantelo. Disparamos. 1. Puntualidade. Non chegues tarde ao traballo. Hai que cumplir cos horarios. 2. Vai presentable e con roupa axeitada. Que a roupa este limpia e pranchadiña. Non vayas con roupa de sport. Vas a traballar, non a facer running. Running. Bueno, iso. 3. Compórtate. Non contestes mal ou cun ton malhumorado. Moito ollo coa linguaxe informal e cas palabrotas. Recorda que non estamos nun bar cos amigos. A educación ante todo, nen. 4. Sé un bo compañeiro ou compañeira. Pórtate ben con eles e axúdaos se precisan algo, como eles fan contigo. 5. Sé un bo profesional. Fai as túas tarefas ben, tal e como te ensinaron o teu xefe e o teu técnico de emprego con apoio. 6. Pregunta se non sabes facer algo. Pide axuda. Estamos na vida para aprender. 7. Esfórzate en mellorar. Cada día pode ser unha nova aprendizaxe. ¡Aproveita! 8. Sé agradecido ou agradecida. Das grazas sempre que alguén te axude. E de ben nacido ser agradecido. Non esquezas levar as túas pilas cargadas. Ganas de traballar e o teu sorriso. Verdade, Miguel? Se tes dúbidas, consulta a túa orientadora laboral. Estate atenta á canle de YouTube de Down Galicia para non perder o próximo Orienta Consello. Moitas gracias a todos. Unha aperta a todos.